Compañeiras e compañeiros, as máis novas, os menos novos, aquelas e aqueles que estabades xa, que estábamos, hai 25 anos, e máis toda aquela rapazada, aínda hoxe, que se integrou despois por razóns de idade. E tamén por razóns do proceso de integración que se abriu mesmamente mercede ao deseño do Bloque Nacionalista Galego que entre todas e todos os que estivemos en Riazor acordamos construir non só naquela xornada senón de aqueles 2 días en diante até hoxe mesmo e que compre que sexa o deseño que sigamos a construir mentras vivamos e que os que veñan detrás continúen até que efectivamente esta nación sexa unha nación ceibe, que o pobo galego exerza a súa soberanía e que a transformación social, a emancipación social que propugnamos sexa algunha realidade adquirida tamén. Veredes, estou a falar do que aconteceu hai 25 anos. Son os anos que eu teño hoxe. Eu levo dito máis dunha vez que eu nacín 2 veces. E as 2 veces me pariu a miña nai. A primeira cando me pariu físicamente e a segunda cando foi a persona determinante para tirarme para arriba do pozo no que caía durante a transición. E eu nacín coa creación do BNG por segunda vez. Teño 25 anos. E estou orgulloso, síntome orgulloso. Eu nunca fui soberbio, pero sempre fun, e son cada vez máis enormemente orgulloso. Eu tiven que facer a necesidade de virtude e tiven que asumir un rol de representarvos a todas e a todos vós cando eu era a persona máis tímida do universo e cando eu unha persona que non tiña nada claro que eu fose a persona adecuada para representarvos a todos vós. E só sabía perfectamente que estaba nunha organización a que sí que o povo era soberano, que era a cidadanía galega incluída nesta organización a que exercía directamente o poder, exercía directamente a soberanía dentro dunha Asamblea Nacional. Veredes, non hai futuro sin historia. Acabámonos de escoitar. Fíxose un breve relato da historia anterior do BNG. Pois ben, precisamente en 1982, o BNG non inventou os valores, postulados e principios éticos, ideolóxicos e políticos nos que baseou a súa Constitución. Tomounos da tradición democrática e emancipadora do nacionalismo galego entre os precursores do 46 en diante. E sintetizounos nun precipitado contemporáneo en clave de emancipación nacional e social, fonte nutricia do proceso de autodeterminación. Esa síntese, na miña lectura, en retrospectiva, e tamén en clave estrictamente actual, esa síntese, ese precipitado da tradición no sentido da que falaba Castelao da tradición, non do tradicionalismo. Esa síntese combina os seguintes elementos: irmandade, as irmandades da fala chamábanse así por algo, os nacionalistas, as irmandades e os do Partido Socialista chamábanse entre eles irmãos e irmás, no sentido da fraternidade, por lo tanto, da democracia horizontal. A soberanía popular directamente exercida nas decisións cardinais de avance do proxecto político, como fixo o BNG ao longo da súa historia, dende a creación. A democracia participativa, que a que dá lugar á integración dos movementos sociais incardinados no proxecto estratégico, do que a frente política, a reacción política do BNG é simplemente o brazo político, pero que ten que contar con toda a encarnación do tecido social en todos os movementos sociais que na altura de hoxe, no proceso de loita contra a fase actual do imperialismo, no proceso antiglobalizador,
rexurden en todo o planeta, e aquí foron estimulados e criados e nutridos polo nacionalismo galego xa de antes da transición e fundamentalmente nos tempos en que naceu o BNG nos anos 80. Esquerda, vector direccional das transformacións emancipadoras. Esquerda nese sentido. Esquerda no sentido de que non hai transformación social nin nacional, non hai emancipación se non se ten os lentes da esquerda. É dicir, os lentes que pesan en que o centro de gravedade está nos necesidades, nos intereses e nos dereitos das camadas populares, da cidadanía, do común dos cidadáns, e non dos poderes oligárquicos. E finalmente, república. República, pero entendido non como regime político formal. República entendido como o senso que ten república na cultura, na historia, a cultura política, de evolución política dos povos de Europa dende o século XVII e no universo mundo e en diante. República significa exclusión de calquer forma de dominación nen tabú sobre a liberdade e a igualdade dos cidadáns. Eso é exactamente o que significa república. O nacionalismo galego foi republicano sempre, ainda que tivese que acomodarse a etapas nas que evidentemente a república nin siquiera a nivel do Estado español existiu, ou cando existiu non asumiu a carácter plurinacional dese Estado. Remato. Eu creo que é moi importante que nesa combinación de pensarmos no futuro con facermos memoria e asumirmos a propia historia, relembremos ben que no 82 naceron por unha realidade que foi a reunificación articulada dun nacionalismo galego plural, pero que só era parcial na realidade, pois que a parte dos contingentes da cidadanía militante na Asamblea Nacional Popular Galega como forzas políticas únicamente estaban dentro do espectro ideolóxico político a UPG e o PSG inicialmente, ainda que logo nun congreso se retirase eficaz o colectivo socialista, pero nace tamén un proxecto de novo deseño a desenvolver cada diante que unha articulación do espectro social e ideolóxico plural da nación galega para a maioría social a traveso do prisma do proxecto de emancipación que cría e se alimenta ao mesmo tempo da conciencia de identidade propia, de identidade nacional, é que só se pode levar adiante en forma dun proxecto común que vertebre a todos. Ese novo deseño, ese redeseño do que históricamente en troques foran outras fórmulas de frentismo, coido que unha das claves cruciais do ascenso vertixinoso e imparável do BNG dende entón até hoxe. E digo dende entón até hoxe. Hai sempre fases de idas e voltas nos circunloquios cerebrais do conxunto do común da cidadanía cando vota. Pero, evidentemente, este BNG é o que ten a chave do futuro da emancipación social e nacional do noso país. Si somos fideis a esas claves e si os enriquecemos a par que se vai metamorfoseando a realidade na que combatemos. Estes son os meus votos. Adiante co BNG. Viva o bloque nacionalista galego. Viva a autodeterminación do pobo galego e da nación galega. Adiante e felicidades.